día, pois trouxéronos aquí en primeiro de bacharelato a unha xornada de portas abertas. Gustoume un pouco o que nos ensinaron, cambioume un pouco a idea que tiña do que a priori pensamos que é a enxeñería de minas, sobre todo cando estás no instituto, que non tes trato con xente da idade suficiente como para saber o que é a enxeñería de minas. E nada, vin, gustoume, dixen, por que non? Entrei aquí e ata hoxe estou contenta coa elección. Pois decidín estudiar enxeñería de minas porque había persoas na miña familia que estudaran antes e a verdade é que sempre se me deron moi ben a parte de ciencias, as matemáticas, física e a tecnoloxía e gustábame moito todo ese tema. Tiña moi claro que quería estudar algo técnico e aparte como son dunha zona rural quería ter sempre contacto coa natureza e eu creo que esta carreira permíteche iso, permíteche estar fora. Poder sempre tocar a terra e sempre respirar aire fresco e non vivir solo dentro de 4 paredes nunha oficina. Pues yo estaba interesada sobre la salida, sobre todo de minas puras y obra civil. Todo lo que tiene que ver con excavadoras y toda la tierra me encantaba. O trato cos profesores é moi cercano. Donde tiña dificultades botaron unha man, porque ademais aquí na escola sempre fomos moi poucos alumnos. Es una carrera que es difícil, pero tampoco es tan difícil como la pinta todo el mundo. Tienes que estudiar mucho, pero vamos, que todo genial. O papel dunha muller nese sector pois é máis ben sorprendente. Pero bueno, creo que a día de hoxe ao final está moito máis asimilado, hai un montón de enxeñeiras de minas mulleres e ao final, pois, bueno, creo que todo o mundo acaba comprendendo. Respétame como alguén estudiado que estudiou unha carreira, non por ser muller ou por ser home, entonces déixame facer o meu traballo. Sí que lo noto que muchas veces cuando vienen a la instalación contratas a trabajar, siempre dirigen la mirada hacia mi jefe en vez de hacia mí y yo también soy de responsabilidad y se tienen que dirigir a mí, pero muy poco. O meu equipo, digamos, o equipo de prevención, formámoslo actualmente 5 mulleres, e de feito a, digamos, responsable coordinadora do Servicio de Prevención tamén é unha muller, e a verdade é que traballo estupendamente con elas, e non nos sentimos para nada, creo que falo en nombre de todas, discriminadas polo noso xénero. No sector no que eu me movo, que é un sector industrial moi enfocado naval, todavía permanece, pero cada vez é máis residual, quizáis é máis representativa a discriminación por motivo de idade, non? E iso é algo que se cura cos anos, entón nada do que preocuparse. Topeime na carreira que ao final ten máis saídas e ten outras opcións, non descarto ningunha delas nun futuro. O meu objetivo era traballar traballo de campo principalmente, pero é certo que durante a carreira, en segundo, tiñamos unha asignatura que era Seguridade e Saúde, e sempre, bueno, me empezou a gustar moito o tema da prevención. Pero actualmente sí que estoy en un puesto que estoy bastante orgullosa y que está acorde con la calificación que me ha dado la carrera. É un traballo que está moi relacionado cos meus estudos e o que non podería acceder sin eles. Non cerres portas, vale? Porque a sociedade ou o teu círculo che poña trabas ou te diga a ver onde te vas a meter. No, proba, é bonito, vale? A enxeñería de minas é moito máis que a primeira idea preconcebida que temos todos de unha explotación dunha mina pura e dura. Si realmente lo que queréis es hacer ingeniería en minas, yo os apoyo a que lo hagáis. Con todo esfuerzo lo podéis sacar, que no es tan difícil como todo el mundo lo pinta, de verdad. Y que si realmente os gusta, perseguir vuestro sueño, ¿no?